Que tal, saudos? Por terra e por mar, ata 500 barcos e milleiros de persoas están chamadas a participar este sábado na Pobra na gran movilización contra Altri, unha concentración que servirá tamén para protestar contra a reapertura da mina de Touro. Dende a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa fan un chamamento a acudir a esta concentración que conta co apoio de colectivos sociais e ecoloxistas, así como de formacións como o BNG ou o Partido Socialista. Vémolo de contado despois dos titulares. A Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza acorda manter as concentracións dos xoves no Centro de Saúde de Ribeira. Reclaman a incorporación de 3 médicos. Así o decidiron nunha asamblea na que tamén acordaron que secundarán a movilización convocada por SOS Sanidade Pública o 6 de abril en Santiago. A Deputación de Pontevedra adxudica por 1,1 millóns de euros as obras na estrada provincial Xil-As Covas Barrantes. A intervención desenvolverase na totalidade da vía de preto de 6 km de lonxitude. Vai dirixida á mellora da seguridade viaria. O Concello de Boiro saca a licitación o proxecto de mellora do campo da mina en Lampón para dotalo de herba artificial. A actuación conta cun orzamento de máis de 700.000 euros. Vaise financiar con cargo ao POS da Deputación da Coruña. Máis dun 100 de persoas traballan xa para darlle forma á Semana Santa de Paradela. Este ano os actos relixiosos veñen con novidades. Por unha banda, coa recuperación da confraría de Santa María que levaba inactiva máis dunha década. Pola outra, pola unificación dos actos relixiosos de Xoves e Venres Santo en Paradela de 7 parroquias distintas de Meis, Ribadumia, Portas e Meaño. E hoxe conmemorase o Día Mundial da Síndrome de Down e en Pontevedra deuselle visibilidade pendurando unha pancarta dende o balcón da Casa da Luz. No acto reivindicaron a inclusión social das persoas con este trastorno. Asuntos que vemos agora mesmo en canto comecen as novas do día aquí en Canal Rías Baixas. Todo listo na Pobra para acoller a multitudinaria manifestación en contra de Altri. Vai partir ás 12 do mediodía dende o Porto Comercial e vai discorrer pola beiramar ata a esplanada portuaria, onde se instalará un palco no aparcadoiro de autobuses. Alí desenvolverase o acto central conducido por Isabel Risco, Carlos Blanco e Kiko Cadaval, no que haberá actuacións musicais e a lectura dun manifesto. Ademais da manifestación por terra, medio cento de embarcacións mobilizaránse no mar. Concentraránse na enseada do Porto durante a lectura do manifesto. Garda Civil, Policía Local e Protección Civil de toda a comarca do Barbanza, así como numerosos voluntarios participarán no operativo de organización para garantir a seguridade e o bo desenvolvemento da movilización, na que se prevé unha participación de máis de 10.000 persoas. Bueno, dende a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa fan un chamamento a acudir a esta concentración que conta co apoio de colectivos sociais e ecoloxistas, así como de formacións como o BNG ou o PSDG. Os socialistas do Barbanza facían hoxe un chamamento a participar nesta movilización en contra de Altri. Pero os socialistas, de levarse a cabo este macroproxecto de celulosa, significaría unha grave ameaza para a comarca do Barbanza, véndose gravemente afectado o medio de vida e o futuro da zona. Representantes das distintas agrupacións do PSDG na comarca do Barbanza e tamén de Noia fixeron esta mañá unha chamada a participación na gran movilización convocada para mañá sábado na Pobra para mostrar o seu rexeitamento ao macroproxecto de Altri. Dende aquí facemos un chamamento a todos os veciños do Barbanza para que mañán ás 12 da mañá na Pobra manifesten o seu reproche á instalación desta empresa, que vemos que pouco a pouco é un proxecto que está cada día collendo máis forza e que temos que intentar parar por todos os medios que teñamos a nosa disposición. Mañán vaise escenificar na Pobra a repulsa que teñen axentes do mar, axentes do Barbanza e axentes de toda a Galicia contra a instalación desta empresa. Desde aquí animamos a todo o mundo a que reflexione sobre a importancia do que estamos a falar e que se manifeste mañán en contra da instalación de Altri ás beiras do río Ulla.
Os socialistas barbanzáns inciden en que o impacto negativo deste proxecto para a nosa comarca sería terrible, xa que se poría en serio risco a calidade da auga do río Ulla e por extensión a da ría de Arousa, o principal motor económico da nosa contorna. Generacionalmente, desde fai moitos anos, vivimos de cara e por e para o mar. Dependemos do mar para a nosa subsistencia, non só a nivel productivo os acuicultores, os mariscadores, os pescadores, non. Todo o tecido empresarial da comarca do Barbanza vive gracias á explotación do mar, co cual é por iso que digo que si para Galicia pode ser unha fenda, para o Barbanza pode ser vital o comercio, a industria, os servicios, calquera tipo de actividade empresarial veríase directamente afectada por calquera tipo de contaminación provocado por esta empresa. O risco que supón a instalación de Altri ás beiras do río Ulla non compensa de ningunha maneira o que nos estamos a xogar. A Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza acordou manter as concentracións dos xoves no Centro de Saúde de Ribeira. Reclaman a incorporación de 3 médicos. Así o decidiron nunha asemblea na que tamén aprobaron que van secundar a movilización convocada por SOS Sanidade Pública o 6 de abril en Santiago. A incorporación dun médico ao cadro de persoal do Centro de Saúde de Ribeira non solucionou os problemas de calidade asistencial. A día de hoxe continúan con 3 facultativos menos por non ter cuberto as baixas de longa duración, o que supón que un cupo de 4.000 pacientes non teñan médico asignado. Necesitamos unha atención primaria digna e de calidade en toda a comarca. En este momento, Ribeira é a que se mantén, non é que sea un problema da hora, senón é un problema de tempo. Insistimos en eso, en esas 4.000 persoas que levan máis dun ano sin ter un médico de cabeceira de referencia, entón que cada día que vai atende unha persona diferente que non é, desde logo, o máis adecuado para os pacientes crónicos. A situación agrávase aínda máis nos casos de vacacións ou incapacidade temporal do persoal en activo, posto que o centro xa está ao límite dos seus recursos. Os outros médicos o que teñen é citados os pacientes do seu cupo e aparte teñen citados pacientes desos cupos que non teñen médico, co cual o que lle pasa aos pacientes é que cada vez lle toca un dos outros médicos, non? Tamén 3 de 15 implica que calquer unha semana de vacacións, unha enfermedade, unha gripe, unha enfermedade familiar, nos quedamos rapidamente 4 ou 5, o sea, quero decir, rapidamente somos un tercio menos, porque estamos en unha situación de límite, menos 3 de 15 implica que moitas veces a mellor estamos en menos 5, non? A veces cando se fala en Ribeira faltan, porque claro, calquer incidencia cando se partimos de que algo máis dun cuarto da plantilla falta, o sea, algún cuarto da plantilla falta sempre, pois claro, nos implica eso, ¿no? Que cando hai calquer incidencia, pois eso se nota moito máis. Na Asemblea, a plataforma acordou secundar a movilización convocada por SOS Sanidade Pública para o 6 de abril, así como retomar as concentracións dos xoves a mediodía no Centro de Saúde ribeirense. A Deputación de Pontevedra adxudica por 1,1 millóns de euros as obras na estrada provincial Xil-As Covas Barrantes. A intervención vaise desenvolver na totalidade da vía de preto de 6 km de longitude. Vai dirixida a mellorar a seguridade viaria. A Deputación de Pontevedra destinará 1,1 millóns de euros para a mellora da seguridade viaria na estrada EP 9302 que une Xil-As Covas e Barrantes. A Xunta de Goberno Provincial pechou hoxe a adxudicación da intervención dirixida a repoñer o firme e mellorar a drenaxe e a sinalización en toda a vía de preto de 6 km de longitude. Concretamente, estas obras van a ser de limpeza de ambas marxes e cunetas, saneamento do firme, mellora da drenaxe longitudinal, execución de reductores físicos de velocidade e operacións complementarias de reposición da sinalización vertical e horizontal afectada, dando así
visibilidade e a restitución dun correcto servizo. Esta non foi a única chega aprobada hoxe para concellos do Salnés. De feito, Meaño e Ribadumia figuran tamén na listaxe de beneficiarios do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. O primeiro recibirá case 85.000 euros para melloras no pabillón municipal de Dena. O segundo, 107.000 para actuar na cuberta e insonorizar o pabillón polideportivo de Barrantes. Ademais, Cambados recibirá 160.000 euros para melloras no pabillón de San Tomé. Continuamos distribuindo ese plan dotado con 8 millóns de euros, o dobre que na pasada edición, para que os concellos podan modernizar as súas instalaciones deportivas. Cambados tamén se beneficiará da liña 3 do Plan Mais Provincia 2025. Contará con máis de 200.000 euros para contratar 18 traballadores para diferentes departamentos municipais. Así que unha semana máis continuamos desde a Deputación avanzando, apoiando os concellos nunha Diputación que Luís López quere dirixir e que está moi enfocada ao municipalismo para axudar a todos os concellos da provincia. Ademais, a Xunta de Goberno Provincial aprobou hoxe a relación de entidades admitidas no programa Provincia Activa, unha iniciativa dotada completo de 150.000 euros para promover actividades que xeren espazos de encontro para persoas maiores de 50 anos, de concellos como Caldas de Reis, Catoira, A Illa, Moraña, O Grove, Portas, Sanxenxo, Vilagarcía e Vilanova, entre outros. 10 empresas optan a executar as obras para crear unha senda peonil e carril bici entre Chancelas e Combarro, no concello de Poio. O proxecto ten un orzamento de 512.000 euros e estará cofinanciado entre a Administración local e a Xunta a través do Fondo de Cooperación Local. Será unha actuación única no Camiño Real de Chancelas, no treito que vai entre os camiños da Bouza e o Loureiro. O proxecto inclúe a mellora e rehabilitación do firme mediante a instalación de cunetas de evacuación de augas pluviais, tamén o reasfaltado do camiño, mellorando o acceso ás parcelas agrícolas e limitando a plataforma para o tráfico rodado aos 4 metros de ancho. A senda peonil e ciclista, pola súa banda, terá unha anchura mínima de 2,5 metros, integrando así dun xeito sostible os núcleos da Bouza e Combarro. Nos próximos días está previsto que teña lugar a apertura dos sobres coa documentación técnica das empresas presentadas e admitidas no procedimento. Dende o Concello de Poio valoran que a finais de abril estea licitada a obra que, segundo os prazos previstos, poderá estar rematada no último trimestre deste ano. En Cuntis visita do subdelegado do Goberno en Pontevedra, onde se están a levar a cabo traballos de limpeza nos ríos Umia e Gallo. Estáse a actuar en total en 23 kilómetros destes dous ríos, nuns traballos que abranguen tamén os concellos de Moraña e Forcarei. Esta obra conta cun orzamento de case 2 millóns de euros, financiada polo Ministerio de Transición Ecolóxica con cargo ao Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central. Estes fondos foron transferidos á Xunta, que axudicou estes traballos á empresa pública Seaga. A actuación busca evitar enchentes nas contornas destes ríos cunha limpeza integral dos seus leitos. Uns traballos que teñen un prazo de execución de 24 meses. Aproximadamente 23 kilómetros do río Umia e 15 kilómetros do río Gallo. Esos 2 millóns de euros nun plazo de 24 meses que deberían de situar os cauces destes ríos pois nunhas condicións medioambientais satisfactorias, que logo é verdad que é necesario manter no tempo estas actuacións. Todos sabemos que o cuidado medioambiental pois exixe unha inversión pública continuada, por decirlo de alguna maneira, e entonces pois estaremos atentos desde logo a esta cuestión. Hoxe pois tuve a ben trasladarse aquí a ver pois as actuacións que se están facendo no Río Gallo con fondos europeos e distintas actuacións que se van a facer ao longo deste ano no noso concello. Por lo tanto, pois agradecemos desde o Grupo de Goberno que tuvera a ben visitarnos e sobre todo eso, que faga a visita aos concellos, que somos os que de primeira man temos que prestar os servicios diariamente á ciudadanía. A coñecida activista Mabel Lozano foi a protagonista do acto central do 8M impulsado pola Mancomunidade do Salnés. Vémolo despois da publicidade. A
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Boiro saca a licitación o proxecto de mellora do campo da mina en Lampón para dotalo de herba artificial. A actuación ten un orzamento de máis de 700.000 euros. Vaise financiar con cargo ao POS da Deputación da Coruña. O Concello de Boiro avanza na mellora das súas instalacións deportivas co proxecto para dotar de céspede artificial o campo de fútbol da mina. Suporá un investimento de máis de 700.000 euros, dos que o 80% está subvencionado pola Deputación da Coruña con cargo ao POS. Vai consistir en cambiar o terreo de xogo de árido a herba artificial. Para iso tamén vaise contemplar todo o cambio do cerre perimetral, que neste momento é de bloques de formigón que están moi mal estado, tamén a barandilla, e bueno, vai ser, como vencia, unha reforma integral. Tamén vai levar sistemas de canalización de agua, de riego, e bueno, eu creo que con esta actuación vamos a ter un campo, un antes e un despois, non? Eu creo que este campo era necesario renovalo, non só para a utilización por parte do Sporting de Lampón e disfrute dos veciños e veciñas desta parroquia, senón tamén para ser utilizado por todos os veciños e veciñas de Boiro e tamén por os demais clubs, non? Unha vez concluída a mellora, Boiro contará con 4 campos de herba artificial e un natural en Barraña para dar servizo a todos os clubs do municipio. Onde vamos a poder disfrutar dun quinto campo de fútbol no noso concello, con este xa serían 4 de herba artificial, xunto co de Barraña, que de herba natural, pois teríamos 5 campos de fútbol, que creo que con isto xa temos cubertas as necesidades de todos os clubes, de todos os equipos de fútbol. É verdade que temos 2 en Vista Alegre, que é onde máis volumen de deporte, de fútbol, neste caso do fútbol hai, porque están as escolas onde hai 400 rapaces ali xogando, temos 2 campos, outro en Baliño, que tamén van as escolas deportivas ali a disputar os seus partidos, o Cabo de Cruz, evidentemente. Para o Sporting de Lampón, a mellora do campo virá a satisfacer unha bella demanda do club que aspira a abrirse a categorías base. Para o noso club, que ten 52 anos, era unha necesidade, porque ahora mesmo só temos equipos senior. Cando teñamos as instalacións novas, isto vai nos permitir poder ter categorías inferiores e poder facer outras cousas que ahora mesmo non se pode facer. As empresas interesadas dispoñen de prazo ata o 9 de abril para presentar ofertas. O Concello agarda poder iniciar os traballos en maio para ter a instalación en servizo tralo verán. O Concello de Muros di que manterá o seu apoio ás carrilanas de Esteiro. O goberno local contesta así o comunicado emitido pola Asociación Deportiva e Cultural Esteirana Carrilanas, organizadora desta festa declarada de interese turístico nacional, que anunciaba a súa intención de non organizar a tradicional baixada debido á falta de axudas institucionais. Dende o Executivo local aluden á súa clara vontade de manter o apoio a esta festa e asinar de novo o convenio de colaboración a través da área de cultura. Dende o Concello din estar abertos ao diálogo e confían en que Esteiro poida volver a coller un verán máis a festa das carrilanas. E por outra banda, a entidade solo empresarial do Atlántico informou da adxudicación no seu último Consello de Administración dun total de 8 parcelas en 4 parques empresariais da provincia da Coruña, entre os que se atopa o de Muros. Neste caso, a venda da parcela cunha superficie de 660 metros cadrados foi para o empresario local David Lestón, que unha vez resoltos os trámites legais da compra, agarda poder iniciar canto antes o seu proxecto empresarial neste parque. Hoxe conmemórase o Día Mundial da Síndrome de Down. En Pontevedra deuselle visibilidade pendurando unha pancarta dende o balcón da Casa da Luz. No acto, ademais de representantes da Corporación Municipal, participaron directivos e usuarios da Asociación Xuntos Síndrome de Down Pontevedra. Aproveitan esta xornada para reivindicar a inclusión social das persoas con este trastorno e para poñer o foco sobre os retos que presenta o seu envellecemento, cunha esperanza de vida cada vez maior. Despregando unha pancarta no balcón da Casa da Luz, Pontevedra deu hoxe visibilidade ao Día Mundial da Síndrome de Down. Formar, informar e axudar a esa integración social e laboral das persoas que teñen este síndrome, que son persoas pois perfectamente capacitadas para moitísimas cousas, e é cuestión de ser conscientes e de facer un esforzo económico e social de formación e de integración, non? Neste sentido, bueno, pois creemos que hai moito que avanzar, ten moito que avanzar aínda a sociedade, pero que
se está avanzando, non? Estiveron representantes da Corporación Municipal e tamén membros da Asociación Down Pontevedra Xuntos, unha entidade que traballa a prol da inclusión laboral e social das persoas con este trastorno. É un día que, en teoría, non debería de existir, pero que, por desgracia, pois aínda sigue sendo necesario. Aunque se avanzou moito, evidentemente, pois todavía hai casos que bueno, necesitan reflexión e demais. Es para tener un trabajo y independizarme, a buscar trabajos y independizarme. Ser vida dependiente, que yo quiero hacerlo, pero yo sola. De asuntos, hace trabajos, hace gimnasia, ordenadores e negocio. Dende o colectivo recoñecen que un dos retos que se lles presenta na actualidade é abordar o envellecemento das persoas con síndrome de Down. Actualmente, o aumento da esperanza de vida fai que se sitúen nos 65 anos, abrindo novas necesidades. A atención a persoas xa en edade escolar e tal, pois xa está non superado, pero bueno, ben avanzado, pero no tema de envejecimiento pois hai que unha mentalización. De hecho, se están dando charlas en geriátricos, con profesionales de sanidade, vamos, nos hospitales, para, bueno, pues que traten isto con cariño, que sepan pues que son persoas como as demais, vamos, necesitan os seus cuidados, pero nada máis. Xuntos explica que dende hai 10 anos traballan nun proxecto que aborda o envellecemento das persoas con este trastorno, iniciativa que recentemente foi premiada pola Deputación de Pontevedra. Tamén é certo que teñen un deterioro máis prematuro, co cual pois este proxecto que desarrollamos de envejecimiento pois sirve para que tratar esas cuestións e que melloren pois unha calidade de vida superior, aproveitando todos os recursos que existen na comunidade. E, bueno, un pouco esa tarefa, non? O Día Mundial da Síndrome de Down tivo eco en diferentes cidades e vilas galegas co despregue de pancartas e o coalumeado de monumentos coas cores amarela e azul. Pero o acto central de Galicia celebrouse na Coruña. A coñecida activista Mabel Lozano foi a protagonista do acto central do 8M impulsado pola Mancomunidade do Salnés. A tamén cineasta ofreceu en Cambados unha charla sobre a prostitución. No acto proxectáronse 3 das súas curtas que abordan a trata de mulleres e a explotación sexual. Ademais dun acto aberto á veciñanza en xeral, mantivo tamén un encontro con alumnado de secundaria. Mabel Lozano é un dos grandes referentes en España na loita contra a prostitución e a trata de mulleres. A escritora e cineasta participou en Cambados nos actos de conmemoración do Día da Muller organizados polo CIN da Mancomunidade. A activista encabezou un faladoiro centrado na explotación sexual, algo explicou demasiado normalizado na sociedade. En declaracións a Canal Rías Baixas puxo como exemplo a realidade que viviu ela mesma na súa vila cando era pequena. A las afueras había un club y en el pueblo de al lado otro. Yo he visto las luces de neón desde que he nacido y también, como mucha gente, las he normalizado. No he pensado en qué situación están las mujeres, por qué están ahí. Quiero decir, cualquier niño o niña del territorio español ha nacido y ha visto las luces de neón y las ha normalizado. Y como no estamos llegando a ellos, lamentablemente, piensan que es normal, porque no lo han inventado ellos, porque eso siempre ha estado ahí, está de toda la vida. A activista gañadora de 2 premios Goya polas súas curtas centradas nesta temática pon o foco na necesidade de achegar a problemática da prostitución e a trata de mulleres á rapazada. Traslada o centro da cuestión a internet. Estamos viendo como nuestros hijos e hijas, cuando están consumiendo pornografía desde muy temprana edad, el siguiente paso es la prostitución. La pornografía es un incentivador de la prostitución. ¿Y cuál es la cara de nuestro país en la prostitución? Mujer migrante, cada vez más joven, con hijos menores a su cargo. Nesa liña, Mabel Lozano mantivo un encontro con rapazada de secundaria de Cambados que tivo tamén oportunidade de visionar 3 das súas curtametraxes. Logo, ofreceuse un acto semellante aberto ao público xeral. Para responsables do CIN mancomunado, actos moi necesarios. Abordar un debate tan importante, tan apasionante, tan necesario como
a explotación sexual de mulleres e de nenas. A prostitución, en definitiva, dúas caras da mesma moneda. E para facelo, pois nadie mellor que ela, unha persoa recoñecida en todo o Estado, unha muller non só recoñecida artísticamente, que por suposto, sino cunha implicación e un activismo pois excepcional. Apoiando tamén esta xornada estivo o presidente da Mancomunidade do Salnés. Para un tema tan importante como é a loita contra esa explotación sexual, como pode ser a violencia de xénero, como pode ser en temas de igualdade, pois a verdade é que unha persoa da túa relevancia, Mabel, moi benvida, moitas gracias, porque é unha oportunidade para nós. Mabel Lozano fíxose popular nos anos 90 pola súa faceta de actriz e presentadora, pero leva xa máis de 2 décadas traballando como activista dos dereitos das mulleres a través dos seus libros e documentais. Máis dun cento de persoas traballan xa para darlle forma á Semana Santa de Paradel. Este ano os actos relixiosos veñen con novidades. Por unha banda, coa recuperación da confraría de Santa María, que levaba inactiva máis dunha década. Pola outra, pola unificación dos actos relixiosos de Xoves e Venres Santo en Paradela de 7 parroquias distintas, de Meis, Ribadumia, Portas e Meaño. Trátase dun evento declarado de interese turístico galego e que aspira a converterse de interese turístico nacional. Este ano máis que nunca, Paradela converterase no epicentro da Semana Santa no Salnés. Nesta parroquia meisina confluirán os actos relixiosos de Xoves e Venres Santo de ata 7 parroquias da zona. Vamos a unificar las parroquias, ¿no? Aunque todas las parroquias que llevo no pertenecen al mismo concello de Meis, sin embargo, Ribadumia y Leiro, que pertenecen a otro concello, luego Romay, pues se unirán también a estas parroquias, también la parroquia de Covas en Meaño, la cual tengo bien administrar, irán todas y confluirán en Paradela. Esta é unha das grandes novidades deste ano da Semana Santa de Paradela. A outra é o regreso máis dunha década despois da Confraría de Santa María. Dende a organización salientan que con ela recuperase a esencia das escenificacións religiosas creadas por e para a veciñanza. Escuchando a los que tienen un poco más de canas que yo, hablan de esa tradición que ha llevado la Semana Santa y cómo nació en el seno de la Iglesia. Y eso es lo que también, aparte de lo cultural, queremos nosotros recuperar, ¿no? Este año se ha erigido nuevamente la cofradía de Santa María de Paradela, de Pascua y Semana Santa. Daniel Castro mantense como personaxe principal desta Semana Santa, dándolle vida a Xesucristo. Canda él, un cento de persoas son as encargadas de darlle forma ao conxunto de representacións. Son imprescindibles para crear un ambiente, vale, é dicir que non son menos importantes pois que Herodes ou que Caifás. Hai uns personaxes que sí que teñen un texto, que son os que nos explica máis ou menos un pouco a cousa, pero despois están os demais que sin eles pois sería unha cousa rara, vale? Entón son moi importantes. Mais alá do aspecto relixioso, a alcaldesa de Meis salienta que supón para o municipio contar cunha Semana Santa como esta, declarada de interese turístico galego e que aspira a converterse en nacional. Marta Giraldez pon en valor o traballo de toda a veciñanza implicada. A nós, desde o Concello, solo nos cabe darlle as gracias, en esta ocasión, outra vez a Fernando Ubiña polo gran traballo que está a facer, a todas estas persoas que están aquí hoxe e as que non están, polo seu traballo, pola súa entrega, pola súa dedicación, por todas as horas que dedican de forma totalmente altruista a Semana Santa. Como é habitual, a primeira escenificación terá lugar o Domingo de Ramos coa entrada triunfal en Xerusalén. O Xoves Santo representarase a última cea e o venres as derradeiras horas de vida de Xesús. O Domingo de Pascua, Paradela despedirá a súa Semana Santa coa recreación da resurrección. Mais cousas, os pobrenses teñen unha cita co tradicional pasabares que organiza a Comisión de Festas do Carme do Castelo. Será o sábado 29 de marzo e contará coa participación dunha vintena de grupos tradicionais e outros tantos locais hostaleiros. A sétima edición do Pasabares Carme do Castelo, prevista para o próximo sábado día 29, dará comezo ás 8 da tarde cunha foliada na Covecha na que participarán 6 agrupacións de música e baile tradicional. O remate comezará a tradicional ruta por 22 locais hostaleiros que colaboran na iniciativa. É a partir das 8:30 da tarde, que aí sí, salen xa os grupos todos para os bares, hasta as 11:15 da noite, e despois xa voltan que é para a carpa, onde xa temos a terceira fase, que é o concerto cos enxebres de San Lázaro. É unha actividade que xa vedes que estamos buscando, dando voltas para que seña unha actividade boa, para que, bueno, a ver se vamos
aumentando todos os anos, sale moi ben, pero este ano queremos que sale mellor. Entón, nada, temos a participación de 22 bares e 21 grupos, e, bueno, saben, agradecerlle o que é aos grupos todos que veñen, como todos os anos, voluntariamente, sin cobrar un puñetero peso. Finalizado o Pasabares terá lugar o concerto dos Enxebres de San Lázaro, no que colabora o Concello. Facemos sempre unha partida para darlle ese apoio que necesitan. Entonces, bueno, coa Concellería se vai a poñer o toldo, como sempre, a carpa ali na covecha, e tamén lle vamos a dar un grupiño, que son os Enxebres de San Lázaro, e, bueno, un pouco despois a man de obra que necesiten un pouco de aquí para lá. Aunque eles son moi traballadores. É unha actividade que gusta, que lle dá vida ao Concello, un fin de semana ademais que, bueno, pois non está dentro do verán, non? Senón ese falar de desestacionalizar as actividades, que tamén a Pobra pois lle ven moi ben e lle fai falta. Durante o evento realizarase o sorteo de numerosos agasallos doados por empresas locais que colaboran na iniciativa, dende unha noite de hotel ata comidas, ceas e electrodomésticos. E máis de medio milleiro de remeiros daránse cita este domingo en Ribeira para participar na 7ª bandeira de bateis do Concello de Nova, forma parte da Liga Galega de Bateis. Un cento de embarcacións participarán este domingo na 7ª edición da bandeira de bateis do Concello de Ribeira. As probas darán comezo ás 11 da mañá no campo de regatas habilitado entre o Porto Exterior e Insua. É unha proba que pertence á Liga Galega de Bateis. Esperamos poder contar con todos os clubs, xa que, bueno, as primeiras previsións do tempo non son moi boas. Esperemos que nos deixe realizar a proba. O ano pasado, e máis este ano, pois contamos con alrededor de 500 deportistas sobre unhas 100 embarcacións. Esperamos poder volver a contar como mínimo co mismo número de participantes. Dende o Concello animan a veciñanza a chegarse ata a proba para coñecer o gran potencial dos remeiros ribeirenses. Mostrar que ten moita potencialidade non só dentro das rías, senón tamén nese club de remo náutico de Ribeira que adestra constantemente en Aguiño e, por tanto, tamén sabemos que son unhas participantes de primeira categoría, non? Para todas as persoas que nunca viran unha proba destas, animalas a que veñan a Ribeira, que desfruten dunha proba que é tremendamente positiva, ilusionante, e que se ve que os rapaces e as rapazas pois compiten de maneira moi sana, non? A proba enmárcase na Liga Galega de Bateis. Os organizadores agardan que se poida celebrar sen incidencias, posto que as previsións meteorolóxicas non son moi optimistas. Na pasada edición, o campo de regatas tivo que trasladarse ata a praia de Coroso por mor do vento. Pois así poñemos o punto final ás novas do día por hoxe e por esta semana. Máis información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pasen boa fin de semana. Vémonos o luns.